O CID Coroso, gañador dun novo proxecto europeo. Alumnado de Industrias Alimentarias e de Cociña e Restauración melloraron o seu inglés en colaboración con dous centros de Polonia, un grego e outro de Rabat. A formación é o selo distintivo do CID de Coroso, polo que cada curso pasan centenares de estudantes nos diferentes ciclos que imparten. Non son un referente neste eido, senón que tamén ten unha gran reputación por todos os proxectos que desenvolve e nos que participa. Esta mañá, o alumnado da Alimentaria e de Cociña e Restauración estaban de celebración. De proxectos internacionais a través da plataforma eTwinning, no que, traballamos en conxunto colexios de España con outros colexios de Europa, e a maiores este ano encadimos un participante de Rabat, do Colexio Español de Rabat. Cos outros colexios o que fixemos foi, xunto co apoio de varias aulas, equipo directivo e diferentes departamentos, todos colaborando, para entablar e poñer en práctica os coñecementos que temos en inglés na vida real, con rapaces de outras escolas de Europa. Nesta ocasión participaron nun proxecto europeo con dous centros de Polonia, un de Grecia e o Colexio Español de Rabat, para poñer en práctica os seus coñecementos de inglés. Fixemos videochamadas nas que os rapaces se presentaban e falaban un pouquiño dos hobbies que tiñan, das tradicións de Nadal en cada un dos respectivos países. E a maiores de todo iso participamos nun proxecto de un concurso de tarxetas de Nadal e resultou gañadora unha alumna do Coroso. Estamos moi orgullosos dela, non está aquí agora mesmo, e recibiron un diploma por parte do Colexio Dala. É a primeira vez que o CID de Coroso e os seus alumnos e alumnas participan neste proxecto. Pero, non será a última. Foi, a verdad, moi reconfortante, aprendemos moito e vimos que, co inglés non só se estudian nos libros, non só a gramática hai que estudala, sino entender, poñer en práctica, escribir e comunicarse con xente de outros lados. Senón non tería sentido. Que agradeceu a colaboración e o traballo do equipo directivo do Centro de Ensino Ribeirense.